Por todo son repunta o bocarte neste 2025. A aparición de gran cantidade de exemplares a principio de ano foi o principal motivo do éxito da campaña. O bocarte non é unha das especies históricamente relacionadas a Porto do Son. Con todo, a principios deste 2025, os barcos sonenses rexistraron gran número de capturas do peixe, salientando como un dos puntos fortes este ano. Se no 2024 se subastaron menos de 11.000 kilos de bocarte en Porto do Son, este ano rozan xa os 207.000. Os precios están sendo bons. Bueno, de principio estuvonos moi ben ao principio de ano cando que apareceu aquí, que foi unha cousa rarísima, nunca apareceu a finales de enero, febrero, e dounos a vida. Agora están arriba, estaban collendo peixe moi grande, tamén estiveron aí en Coruña, e o que lle estaba valendo a ser peixe grande que tiña moi bo precio. Estuveron indo hasta 7-8 euros. Claro, ahora creo que xa lle baixou porque tamén baixou o tamaño do peixe. E claro, tamén se así que as conserveras van cumplindo objetivos, pois tampouco o precio xa non é o mismo que cando teña falta del. Neste 2025, Porto do Son recibiu ademais a chegada de barcos foráneos, o que lles axudou a mellorar o número de vendas. Nos cando marchan, ten en conta que cando marcha para o Cantábrico, aquí non quedamos sin ventas, e as cofradías sostéñense das ventas. Entón, que este ano dennos un impulsiño aí bo a vender, atuamos aquí barcos de fora e todo. E ten en conta que o ano pasado, nas fechas que estiveron aquí os barcos, tiñan 60 ou 70.000 euros, e no mes e pico fixemos 300 e pico mil euros de ventas na lonxa de aquí do Son. Por agora vai só medio ano, pero no Pósito sonense ven con bos ollos os 6 meses restantes. Hai de todo, hai a quen lle vai mellor, a quen lle vai peor, eso a pesca non é para todos igual. Pero bueno, creo que de principio, bueno, pois están defendendo un pouco máis ou menos, uns máis e outros menos, pero que están defendendo bastante ben.